A Deputación pon en marcha unha novidosa liña de axudas dotada con 100.000 euros e é destinada a persoas maiores de 65 anos, empadroadas nos concellos da provincia de menos de 20.000 habitantes e que sexan propietarias, usufructuarias ou arrendatarias de vivendas que precisen o servizo de adaptabilidade ou aluguer de axudas técnicas, como por exemplo camas articuladas para a adecuación funcional da súa vivenda habitual ou alugar, axudas técnicas para incorporar o seu día a día co fin de mellorar a súa autonomía e propiciar a súa permanencia no seu fogar en condicións de seguridade, mellorando a súa calidade de vida e procurando a súa permanencia na súa contorna social e familiar o maior tempo posible. Estas subvencións pretenden facilitar que as persoas maiores alonguen o seu ciclo vital autónomo na súa propia casa, aumentando o benestar físico ou emocional que supón envellecer no propio fogar e na contorna. As solicitudes presentadas poderán optar a unha subvención máxima de 2.000 euros e non poderán superar o 100% do gasto total que implique o servizo de adaptación da vivenda ou de axuda técnica, como por exemplo o aluguer de camas.